Humano, veño a avisarte nos teus soños de que algo terrible está a suceder dentro de ti. Quen eres? De que estás a falar? Son unha das túas células e vin avisarte de que un dos meus compañeiros, un neumocito, está a mutar en algo terrible. Un neumocito, unha célula do pulmón. En que se está a convertir? Nun carcinoma de pulmón. E iso como ocorre? Todo comezou cando ese neumocito que chamamos neuma comezou a cambiar de un xeito extraño. Ao principio pensamos que era algo sinxelo, pero cando comezou a crecer máis do normal, comezamos a investigar que lle podería estar a pasar e descubrimos que xa había mutacións no seu ADN. Polo que puidimos analizar, neste momento aínda está en proceso de displasia, polo tanto, non son exactamente canceríxenas aínda que se non se tratan a tempo, o máis probable é que provoquen cancro. E como podo tratalo? A displasia leve pode desaparecer por si soa, pero os casos máis graves poden requerir certas cirurxías e tratamentos, como a xisenoterapia ou a terapia láser.